Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. Como habitual nestas datas, sempre nos gusta reunir as tres principais centrais sindicais pois para falar dos traballadores, dos seus dereitos, da súa situación económica, de diferentes problemáticas que temos na actualidade. Así que, como son bastantes temas, imos presentalo xa. Saudamos en primeiro lugar a Secretaria Xeral de Comisións Obreiras en Vigo, Montse Carrera, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Hoxe nos acompaña pola parte da CIGA, responsable de Acción Sindical e secretaria da Muller aquí en Vigo, Esther Mariño, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. E tamén nos acompaña o secretario xeral de UGT en Vigo, Ernesto Fontanes, que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. En primeiro lugar, e como a actualidade demanda, levamos uns días de moitas protestas na sanidade, no ensino, pero sobre todo falando moito de convenios colectivos e a situación do metal, donde hai pois, posturas que parecen algo diferentes das tres centrais sindicais que están aquí representadas, están tamén na mesa de negociación. Quería comezar con isto, por lo tanto, por estos convenios colectivos, porque son varios, algúns están pechando, outros están estancados, en fin. Monse, como está a situación actualmente? Da negociación, empezamos polo do metal. Se queres, sí. Onte tiveron a xuntanza número 11, sentáronse ás 4 da tarde, donde recibiron, por decir de alguna maneira, un ultimátum do día por parte da patronal, donde lle di que suben a nivel económico a un 14,5, pero a cambio non aceptan esa diferencia que queríamos entre oficial de primeira e oficial de segunda. Outra cousa que para nós é importantísimo polo estrés térmico, que polo menos 2 meses de verán poidan facer xornada continua. Esta é unha das demandas que temos xa co Goberno Central, tanto UGT como Comisións. Tivemos unha xuntanza en febreiro para modificar a Lei de Prevención e hai 2 puntos para nós que son fundamentais. Un é o estrés térmico e outro é tamén os riscos psicosociais. Algo que ainda tuvemos unha roda de prensa fai pouco porque non se vai adiante con estas modificacións e para nós é fundamental. Sabemos as temperaturas que hai no verán e non é normal que teñan as persoas traballando mañán e tarde. Poño un exemplo moi visual que o dos compañeiros que traballan no naval, o que significa soldadura, o que significa ese estrés térmico e que xa ás 3 da tarde non podes ca túa vida, por decirlo de maneira, e que teñas que voltar pola tarde. Son eses, nun principio, eses 2 temas para empezar a xuntanza e falar de outros convenios. Hai o convenio de comercio metal que está ligado ao comercio do metal, porque esa patronal quere saber que é o que pasa co convenio do metal. Despois está o convenio de comercio vario, que o asinamos a semana pasada, está pendente da publicación. Convenio de comercio de material de construción. Aí a patronal estamos esperando a que a patronal se decida a xuntarse e nos convoque. Estamos esperando. E outro convenio que está para sair, para empezar a negociar, por exemplo, é o de hostelería. Tamén. Bueno, sabemos que moitos frentes abertos. Sí, sí. No caso do metal, Esther, vos dende a CIGA xa convocaches unha xornada de paro para o 7 de maio, xa desmarcando un pouco aquí da postura da Comisión UGT. Sí, aparte, como comentaba Monse, os convenios tanto do metal como do comercio metal comparten patronal e, por tanto, están ligados, e sí que é verdade que a xornada de folga convocada para o 7 de maio decidiuse convocar os 2 sectores ante a paralización tamén da negociación do convenio do comercio metal. En canto ao convenio do metal, sí que hai un par de cousas máis que creo que son importantes. Por suposto, o do estrés térmico é algo que a priori non ten custe para as empresas e que tampouco podemos entender esa negativa porque é algo sobre a saúde e sobre a protección das persoas e que non debería de ser cuestionado nin discutido e para nós tamén é un tema moi importante. Pero en canto, por exemplo, a subida económica, que parece que sempre nos estamos centrando nas negociacións colectivas, principalmente na subida económica, un obstáculo tamén para nós que se está poñendo enriba da mesa é subir o tope da revisión de IPC ao 2%, non?
estés atopada esta revisión do IPC todos os anos no salario non garante o mantemento do poder adquisitivo das persoas traballadoras. Estamos nun momento de incerteza social moi grande, non sabemos o que vai a pasar e iso tamén para nós é unha línea vermella. Alén disto, tamén creo que é o momento e hai que pôr enriba da mesa tamén a reducción da xornada laboral, a patronal non baixa das 8 horas nin quere falar da xornada laboral, e logo está o tema das categorías de oficial de primeira e oficial de segunda, que parece mentira que a día de hoxe se sigan defendendo un sistema de clasificación profesional ambiguo que permita que esa persoa realizando o mesmo traballo ocupando diferentes categorías, non? Que é algo que temos que tender a eliminar nos diferentes convenios e que ao comezo a patronal sí que pusera enriba da mesa, pero quitouno de enriba da mesa coa proposta de onte. Efectivamente, hai moitos máis convenios na nosa contorna, tamén está o convenio da banca, que leva moitísimos anos sin negociarse, e estamos a mesa que estaba constituída agora está disolta, e parece que se vai a constituir unha nova mesa de negociación, e logo a nivel galego tamén hai convenios que eu quero pôr enriba da mesa que son necesarios de reactivar as negociacións, como son todos os sectores dos coidados, que son traballadoras que porque teñen a revalorización do IPC, pero traballan nunhas condicións de precariedade moi grande, e son convenios que levan moitos anos caducados e que pensamos que é importante reactivar. Só unha última nota que tamén creo que é importante, e sobre todo co que pasou agora co convenio do comercio téxtil, bueno, do comercio vario agora, a importancia tamén de empezar a traballar por ter convenios galegos para ter un marco de negociación propio, porque o conflito grande que houve aquí co convenio do comercio vario foi que se asinou un convenio en Madrid, entón hai certas cuestións que teñen prevalencia nos convenios estatais a respecto dos convenios provinciais, que se salvaría con ter un convenio galego, e eu creo que tamén incluso cara ao metal, no sector do metal a CIGA aposta tamén porque no futuro chega a haber un convenio galego de sector. E en UGT, Ernesto, como vedes esta situación dos diferentes convenios que tedes enriba da mesa? Bueno, eu tampouco quero repetirme xa polo que comentaron. Efectivamente, pois, bueno, falo polo número, non? O convenio do metal da provincia de Pontevedra, pois, bueno, un convenio, todos son importantes, pero aquí aglutina un número moi importante de traballadores e traballadoras, non? Estamos a falar de 30.000 persoas, non? Que afecta a firma deste convenio. Evidentemente, bueno, pois, bueno, temos aí, efectivamente, afortunadamente, porque tamén foi unha parte importante, eu quero destacar, que hai unha unidade, unha única plataforma neste convenio, no convenio do metal, das tres organizacións. É dicir, que todos levades a mesma postura na mesa de negociación. Sí, hai algunha pequena diferencia que, lóxicamente, nos entendemos que desde un punto de vista estratégico, co todo o respeto, hai un anuncio por parte de a CIGA de folga para o día 7, nos non receitamos unha folga. Nos, como entendo que o resto dos que estamos aquí na mesa, nosa responsabilidade é negociar, e efectivamente chega un momento en que non hai outra saída que non sexa a medida de presión constitucional, que é o dereito á folga, non é a convocatoria. Nós non descartamos efectivamente como organización o ter que ir a unha folga, pero deso habrá que falar. As tres organizacións, en que momento, se de un día, se de 3, se de 4, porque é o mellor. O mellor para alcanzar ese obxectivo que creo que temos as tres organizacións, que é mellorar as condicións das persoas. Nos aí hai un tema tamén, por non repetirme, que de alguna maneira tamén é algo irrenunciable, pero non neste convenio, que é a garantía do IPC. É dicir, se pode acordar calquer suba en un convenio determinado, pero ten que haber unha cláusula de revisión que garantice se hai algún desvío, como aconteceu, verdad? Sobre todo no ano 22, 23, que chegamos a uns IPCs de algún mes de 2 díxitos, superando o 10%, incluso 11%, non sabemos que vai a pasar neste contexto que estamos vivindo de maneira global, hasta que punto pode afectar pois a un desvío desproporcionado nas previsións do IPC, non?
Polo tanto, nos rexeitamos, claro que rexeitamos ese tope do que se acorde, que o tope máximo de revisión do IPC este no 2%, non. Nos queremos revisión do IPC sin tope, entre outras cousas que aquí tamén se comentaron, non? Pero, bueno, habrá que seguir negociando. A patronal ten a pelota no seu tellado. Xa van 11 reunións. Sí. Bueno, din que están facendo todos os esforzos posibles. Bueno, pois que sigan facendo algún máis, que se fan algún máis podremos chegar a un acordo seguro. Pero, bueno, como se decía aquí, tamén hai outros convenios. O convenio de comercio metal, que afecta a 8.000 persoas na provincia de Pontevedra, é un convenio tamén importante, que dá a impresión de que vai un pouco ligado, sí, pero non ao convenio do metal. É un convenio distinto, pero dá a impresión de que pode ir un pouco ligado. Está o convenio provincial de limpeza, que se non recordo mal, está vencido desde o ano 2023, e afecta a 10.000 persoas. O 90%, o 80%, o porcentaxe máis alto son mulleres. Levamos con ese convenio aí paralizado, con unha posición de bloque absoluto total por parte da patronal. E tamén temos o convenio provincial de oficinas e despachos da provincia de Pontevedra, que tamén... Isto non parar de convenios, Sí, pero tamén quero resaltar que este convenio leva 14 anos sin incrementos. Os únicos incrementos que tuvo este convenio, eu digo así de claro, foi porque a UGT e Comisións Obreiras firmamos os incrementos do salario mínimo. Porque este convenio, o provincial, ten un montón de categorías, administrativos, titulados medios, titulados superiores. Claro, nestos anos, cos incrementos, ese convenio está aí parado. E hai tamén un absoluto bloqueo por parte da patronal con respecto a este convenio. Bueno, ese é un pouco... A ver, Esther, que quería aclarar que tiven un pequeno lapsus e dixen convenio de banca, pero efectivamente eu tamén me estaba referindo ao convenio de oficinas e despachos antes cando estaba falando. Vale. Claro, o da banca non... Efectivamente estaba me referindo a este convenio, foi un lapsus, perdoade. Sí, Monse. Eu quería... Sí, apunta, que consideres. O primeiro era ese, Claro. o de oficinas e despacho. Quería facer unha aclaración en relación ao convenio a nivel estatal. Estáse negociando, non está... O de arte non está asinado. O que está, que esperemos que se publique canto antes, é o de comercio de Vario da provincia de Pontevedra. Sí, pero sabemos que cando caduca o comercio vario da provincia de Pontevedra hai certas materias que van a prevalecer o convenio estatal de arte se non hai un convenio galego. Estamos... Cando se asine. 2026, o convenio que esperemos canto antes que se saia publicado é o convenio de Vario da provincia de Pontevedra. A partir de aí, Dios dirá. Siguiente tema. Me quedaron dúas cousas que quería comentar en relación ao comercio metal. Primeiro, hai outra cousa que eles negan, que nos falamos de dous tóxicos distintos, eles aceptan solo un, e hai X postos de traballo, porque nos temos que ver as distintas casuísticas que ten o metal, non nos olvidemos, afecta máis de 30.000 persoas e estamos falando de que a maioría dos postos de traballo son en condicións moi duras. Quedan moi bonitas fotografías de nova compra de barcos en Vigo, etcétera, etcétera, pero hai que ver quen son os que se encargan de que existan, de construir eses barcos e as condicións de traballo que teñen. Pedimos un doble tóxico, cousa que, con pagar uno, Que isto de doble tóxico, porque a lo mejor alguén nos escoita, nos ve, que significa iso? O doble tóxico é uns por as características do traballo, pero se a ese traballo, por exemplo, ti estés que estar soldando aluminio, iso, aínda que teñas as medidas de protección, sempre é un plus que hai que recoñecer. Un exemplo, X materias que estés soldando, que estés traballando, que estés nun depósito con X características de gases, é dicir, ese
ese traballo en nesas condicións consideramos que a estes traballadores tamén hai que recoñecerlo. A diferencia salarial, dixeron os compañeros que non é tanto, é pasar, creo que me dixeron, de 130 a 180 euros, pois non o ven. O sea, 50 euros. Sí, pois non o ven. E outra cousa, polo que estábamos dicindo antes, de acordo desto do IPC, do momento actual que estamos a vivir, etcétera, etcétera, propusemos un convenio de 3 anos, que eles non queren. Eles, por un lado, che dicen que é un momento moi complicado a nivel mundial, bueno, pois fagamos un convenio con menos duración. Non, queremos 4 anos. Entón, hai unha contradición donde nos pusemos arriba da mesa, pois falamos un de 3 e o que decías antes, nesta situación o tema económico é fundamental. Por exemplo, desde nós para o 1 de maio que estamos dicindo é que teñen que subir os salarios entre un 4 e un 7. Deso, aquí non se fala neste convenio metal. Que queres dicir, Ernesto? Se non te dixo No, Ernesto. quero decir que, a ver, eu falo con respecto á miña organización, pero creo que ao marxen de matices creo sinceramente que estamos un pouco na línea os 3 organizacións, non? Pero, bueno, hai unha cuestión que, vamos, que se ha agotado el plazo. É dicir, xa vivimos no 2022, 23, produto de unha guerra ilegal, unha ocupación ilegal por parte de Putin en Ucrania. Vimos o que pasou nese contexto, como se incrementaron os prezos, e o que non pode ser que as empresas están gañando diñeiro independentemente desta situación de incertidumbre, vale? Pero están gañando diñeiro, vale? Porque as que están en unha situación crítica, estamos as organizacións sindicais para botar unha mao e protexer a empresa e o empleo, para que non peche. Pero hai moitísimas empresas, a inmensa maioría que están gañando moitos cartos. E non pode ser que sempre estamos co mesmo, non os incrementos salariais, non a garantía do IPC. Non estamos dispostos a renunciar ao incremento salarial, porque xa vimos todos e padecimos o que pasou no 2012, ca crise financiera, cas medidas que tomou o goberno do Partido Popular, verdad? A devaluación salarial que se produxo para o conxunto da ciudadanía, empregados públicos e públicas, e o resto dos traballadores e traballadoras. E nós non estamos dispostos porque efectivamente hai unha situación de incertidumbre. Incertidumbre global, pero queremos garantías. Garantías de recuperación nos salarios, garantías de IPC, porque non pode ser que as traballadoras e os traballadores sigamos pagando sempre de maneira permanente esas subidas abusivas que se producen de prezos, verdad? Produto da especulación, do oportunismo. Evidentemente, eso ten un teito. E nós non vamos a facer renuncia, e o digo claramente, a aspiración a recuperación de salarios dignos, e tamén da cláusula de garantía de IPC. Falando de salarios, pero nun convenio hai que recoñecer que hai outras cuestións que non só son salarios, que son outro tipo de dereitos. E tamén a reducción da xornada, porque se non ven vía decreto, neste caso convalidado polo Parlamento, que o tumbou, pois o vamos a batir nos convenios. É que é lexítimo, ten que haber reparto de traballo, que aquí cas tecnoloxías as empresas están gañando máis diñeiro, están mellorando os seus niveis de productividade, verdad? E iso ten que ter un traslado efectivo á renta do traballo e ás condicións onde se desenrola ese traballo. Esther? Sí, eu en primeiro lugar, e un pouco respostando ao que comentábamos, o tema dos convenios, e sobre todo do comercio, a nosa
a nosa reivindicación vai moito máis alá. Nós sabemos que coa última reforma laboral, coa estrutura de negociación colectiva que temos en Galicia, que principalmente, ou bueno, que hai moitos convenios provinciais, dan ao noso poder de decisión desde aquí para aquí, tendo en conta as nosas necesidades. Nos defendemos convenios galegos e defendemos que o marco de negociación ten que estar aquí, non máis achegado a nos. E a actual estrutura de negociación colectiva, despois das últimas reformas, prioriza a prevalencia de cando hai convenios de sector estatal, o sea, capa a posibilidade de negociación de convenios provinciais. Entón, eu creo que independente de certas materias, sí, independentemente de que o convenio dure máis ou se publique antes un ou outro, é un problema real que vai afectar antes ou despois a moitos sectores. Por iso, cando se dá o caso, e como se está dando agora no comercio, nos estamos saindo á rúa e promovendo xornadas de folga para reivindicar iso, que o convenio de arte non se asine, efectivamente, e non se publique antes. E logo só unha cuestión, un comentario, estou totalmente de acordo con todos os comentarios que acaba de facer Ernesto. A clase traballadora está pagando unha crise derivada dunha guerra que non decidiu levar adiante, e simplemente mostrar total oposición a esta escalada berecista e imperialista e sobre todo colonial que está vendo no mundo, que moitas veces pensamos que hai a nós, pero que nos está batendo fortes solo diariamente coa carestía da vida que se está poñendo enriba da mesa. Bueno, a raíz de todo isto que estades comentando, te saiu tamén o SEPE o primeiro trimestre, non foi tan bo como os datos de paro en xeral, pero sí que as cifras falan, por exemplo, a noticia recente do Faro de Vigo, un de cada 4 contratos que se firma en Vigo xa é indefinido, e o triple respecto antes da pandemia. Eu vos queria preguntar, estas cifras que parecen sobre o papel son moi positivas, se están trasladando aos traballadores, é dicir, isto que tratabas da inflación, están subindo os salarios de acordo a como está subindo o prezo da vida, da cesta da compra, da vivenda? Que momento vivimos? Como considerades? Bueno, a ver, ti ahora introduciche aí un elemento, a ver, aquí hai que decir, nós, cando firmamos co goberno, no seu momento, con este goberno de coalición, lle dimos unha volta á reforma laboral, porque o destrozo que se fixo no 2012 foi brutal, pero brutal, non? Tan brutal que facilitaba a saída dos traballadores das empresas con indemnizacións mingües. Iso foi a realidade. Nos lle demos a volta tamén á contratación nesta reforma. Hai temas pendentes que non é nosa responsabilidade reivindicar, pero son outros os que teñen que lexislar. Pero claro, as leyes neste país van ao Parlamento, e se hai maioría suficiente, sae unha lei, como pasou onte co tema da vivenda, verdade? Sí, do prezo do aluguer. Efectivamente, hai unha posición dun goberno que é lexítima e que nos respaldamos como organización, pero a mitad, máis da mitad do Parlamento, dixo que non, a tumbou, como outras cousas, verdade? Polo tanto, nós entendemos que con respecto a afianzar, porque o crecemento do empleo e a contratación indefinida, produto dese acordo de UGT Comisións co Goberno, deu resultados altamente positivos, porque se disparou a contratación indefinida. Pero hai temas que hai que afianzar esa contratación indefinida. Como é? Elevando as indemnizacións por despedimento que sean disuasorias e reparatorias. Non se poden manter as mesmas indemnizacións supostamente en un momento de crise que foi o ano 2012, concretamente, e seguir utilizando os mesmos elementos nun contexto absolutamente diferente. E nós temos, con este goberno concretamente, plantexado eso. É dicir, nas mesas de diálogo social. Pero, bueno, non é menos certo que para sacar esas leis no Congreso fai falta unha maioría suficiente. Pero nós non vamos a renunciar a ese tema porque é unha maneira de afianzar a contratación indefinida. Porque é certo que hoxe se fan un contrato
indefinido, de entrada, ao cabo de un ano te despiden, e a indemnización por despido son 20 días por ano traballado, máximo 12 mensualidades. Resulta moi barato as empresas despedir. Entón, hai que afianzalo recuperando unhas indemnizacións por despido que disuadan as patronais de despedir a persoas que teñen un contrato indefinido e sin unha causa xustificada. Vale. Esther? Sí, a ver, eu aquí difiro, creo que bastante coa lectura que se está facendo e de feito creo que xusto hoxe estamos aquí onde saíron os datos da EPA e ensináronos unha realidade bastante máis cruda que a que nos están mostrando os datos do desemprego, que ao final os datos do desemprego son algo de persoas inscritas, non temos o dato real de altas, é un indicador, pero onde saíron os datos da EPA e a verdade é que os datos do primeiro trimestre deste ano son bastante desoladores, non? En Galiza perdéronse 15.100 empregos. E si subiu, os empregos que subiron principalmente foi gracias á contratación de persoas migrantes, nomeadamente mulleres. Subiron os contratos a persoas migrantes en 6.300 e desos 6.300 o 93,6% foron mulleres. Este é o debuxo do mercado de traballo. E nos facemos análisis de que é unha consecuencia directa, efectivamente, desa reforma laboral que consideramos lesiva para o mercado de traballo. É verdade que hubo un incremento moi grande da contratación indefinida, pero detrás dese incremento da contratación indefinida hai unha realidade que non é tan boa como poden ser os datos. Paralelamente dese incremento da contratación indefinida, un incremento tamén da contratación a tempo parcial. Os contratos a tempo parcial que teñen cara de muller, que consideramos que precarizan as condicións das persoas traballadoras, que moitas veces van ligadas a horas complementarias que fan que, aínda que tú teñas unha xornada inferior que non te garante que con ese salario podes chegar a fin de mes, sí que tes que estar a disposición desa empresa, o mellor polas 40 horas, o que impide tamén que podas buscar outros traballos, e que iso que creemos que é un factor de precarización moi grande, especialmente nas mulleres, que son algo máis do 70% das persoas que teñen contratos a tempo parcial. E logo algo que os datos tampouco nos permiten analizar porque non se dan desagregados desta maneira, pero que sí que sabemos tamén que aumentou, e especialmente nas mulleres, son os contratos fixos discontinuos, que igual que os contratos a tempo parcial non son unha garantía de que os teus ingresos te den unha maneira de poder subsistir de maneira digna e adquirir bens e servicios básicos para a vida diaria. Entón, creo que a reforma laboral, así como si solo analizamos o incremento de contratos indefinidos, pues eso é innegable, pero que detrás hai unha situación de precarización que tamén é importante que se teña en conta. E logo tamén insistir que aquí, sobre todo na provincia de Pontevedra, a maior parte dos contratos que se están facendo son no sector servicios, que é un traballo precario, moi estacional, que vai ligado a campañas concretas como poden ser o Nadal ou a Semana Santa, e que consideramos que non ten que ser o modelo económico nin de Vigo nin da súa comarca para garantir que a clase traballadora poda ter un futuro mínimamente digno. Bueno, te deixo publicidade e respondes, vale, Mons? Que queres por falar? Agora retomamos este Vigo Debate aquí en Televigo.